Buenos días, galegos e xente del mundo. Claro que os impostos van por hospitales, por médicos, para as carreteras. Bueno, para a sanidade creo que non. A sanidade creo que pagou máis o Amancio Ortega que a todo o que vai de impostos. É dicir, os impostos non van para a sanidade. Ese non é o mensaje. Os impostos van para os políticos. A maioría. Antes políticos aí. Vou explicar nunha contención que entendes máis clara. Os autónomos somos un rebaño de ovellas. Os empleados son os aniños, se queredes entendelo así. E van ao monte a pastar as ovellas para dar o seu leitiño, para criar o seu ternerito, o seu aniño, tal igual. E de vez en cuando a ovella tamén escapa dunha abeja para outra, sí, tamén escapa. A ovella tamén escapa dunha abeja para outra. E o año detrás tamén escapa, sí. Sí. Pero está o lobo no monte. E agora con isto da crisis hai moito máis lobos. Os lobos baixan a abeja e ¡hum! A quen van primeiro? A ovella. Porque o aniño ainda escapa, pero van primeiro a ovella. ¡Hum! Pero se están atacando os años tamén, Tendo cuidado que empezan a atacar os aniños tamén, O lobo. ¡Hum! Gobierno. Ese é o mensaje. Non é que non hai que dar para a sanidade. Claro que hai que dar para a sanidade, para as carreteras. Pero non para o lobo.